O PP de Pontevedra explicou esta mañá as súas propostas para axudar o desenvolvemento e sustentabilidade do comercio local. Trátase de medidas agrupadas en sete áreas, entre as que o voceiro popular destacou as impositivas. La primera, que es una medida un poco más genérica y que ya podéis conocer todas, serían las medidas impositivas. Las medidas que vamos a presentar próximamente y especificar, como son la bajada de impuestos para todos los pontevedreses. Entendemos que el comercio local se va a beneficiar. Por lo tanto la bajada del IBI, que nosotros nos comprometemos a bajar, como la bajada de vehículos, del impuesto de vehículos de tracción mecánica, se van a beneficiar no solo los pontevedreses, sino el comercio local. Tamén propoñen actuar sobre a mobilidade próxima para achegar o consumidor ao comercio local. Para iso apostan pola implantación do transporte urbano e metropolitano, a creación e mellora de aparcadoiros disuasorios, descontos nos parkings da cidade ou o incremento do tempo de estacionamento. En segundo lugar, quiero decir que vamos a proponer un incremento del tiempo de aparcamiento de 15 a 30 minutos. Nos parece que 15 minutos es un tiempo absolutamente ineficiente, entendiendo que el modelo de aparcamiento por un corto espacio de tiempo, puede ser muy benéfico, entendemos que los 15 minutos nos parece absolutamente muy bajo para que alguien pueda acercarse al comercio local. A proposta tamén inclúe oferta de formación sobre temáticas como escaparatismo, contabilidade ou novas tecnoloxías, e medidas de emprendemento e posicionamento digital. Estableceremos una línea de ayudas para innovación y digitalización del comercio de hasta 1.000 euros por empresa. Generaremos ayudas a la creación de tienda propia online, ayuda a la incorporación de plataformas de comercio electrónico, ayudas para el marketing digital y el posicionamiento digital, ayudas para la geolocalización de las empresas en el comercio local. Para a promoción propoñen continuar e mellorar o camiño emprendido polo Concello nesta materia. Cuando antes dije que el gobierno local no había hecho nada, debo decir que en lo que es promoción local o de zonas locales, sí que lo hizo en algunas calles con razonable éxito. Desde nuestro punto de vista, ese es un camino que no solo debe de mantenerse, sino que debe aumentarse en frecuencia y en estabilidad. Apostan ademais pola creación de axudas para a accesibilidade, modernización e reforma e a creación dun banco de baixos. Podemos y debemos ser intermediarios entre los propietarios de los bajos vacíos y los emprendedores. Y finalmente, convocatoria de ayudas a fondo perdido consistentes en el pago de un importe de un seguro que cubra eventuales impagos durante un periodo de 6 meses o eventuales daños producidos en el inmueble. A última das medidas sería a creación da oficina do comerciante para axudar cos trámites administrativos, reducir os tempos de agarda para obter licencias e informar sobre captación de fondos e subvencións.